Hoxe, en Inno TV, adentrámonos no mundo do cine e coñecemos a produtora coruñesa Vaca Films e a súa fundadora, Emma Lustres. Comezamos! A miña vocación descubrina no máster que fixen, non? No máster de produción e xestión audiovisual. O cine sempre me gustou desde pequena e facendo máster descubrín realmente cal é o traballo dun produtor, que implica un produtor unha película e aí vin claramente que o que quería facer era eso, non? Ser produtor de cine. Fixen prácticas nunha produtora de cine en Continental. Tras facer as prácticas comecei a traballar noutra produtora de cine e despois desa curta experiencia laboral, pois con Borja Pena, que naquel momento era meu mozo e hoxe meu marido, pois montamos Vaca Films. Vaca Films é unha produtora audiovisual nada no ano 2003. Nestes 9 anos de actividade, Vaca converteuse na produtora independente de referencia no noso país, sendo artífice de algúns dos maiores éxitos de taquilla do cine español recente. Posúe dúas liñas de traballo principais: a produción de longametraxes cinematográficas e de películas para televisión. É clara a súa vocación de desenvolver produtos comerciais de alta calidade e de traballar no descubrimento de novos valores cinematográficos. Unha das producións máis importantes de Vaca Films é a galardoada Celda 211, do director español Daniel Monzón, sendo sen dúbida a súa película máis representativa até a data. Os seus últimos proxectos son Invasor, un thriller de acción rodado por Daniel Carparsolo, e Lobos de Arga, unha comedia de terror ambientada na Galicia profunda. Borja máis eu, cando empezamos coa produtora, o que tiñamos moi claro era un obxectivo e o que tiñamos moi claro era un plan para conseguir ese obxectivo. Si tes un obxectivo lograble e tes un plan ben definido, para conseguir o que tes que facer é traballar. Nos no noso caso, que somos productores, o que buscábamos era proxectos para producir e para empezar a mover e a ofrecer. Durante varios anos non nos perdíamos ningún mercado, ningún festival, íamos a Madrid cada 2 por 3 a temas relacionados co audiovisual. Bueno, eso é o que hai que facer. Hai que ter moito desparpajo e non lle ter medo a nada. Eso é imprescindible. A primeira película foi unha coproducción que nos estábamos buscando unha película con un perfil comercial alto, con un casting alto, con algunha produtora dun perfil parecido ao noso no sentido de xente xoven, moi involucrada no todo o que é o proceso creativo de produción. Cumpría todo menos isto último que acabo de decir, é dicir, a produtora era o antítesis da produtora coa que nos quixéramos establecer sinerxias, pero sí que o proxecto en tal sí que era unha película que a nos interesaba, o modelo de produción menos, pero bueno, sirveunos para aprender moitas cousas. No caso de Celda foi a nosa primeira produción importante, digamos, non? E no momento que nos compramos a novela, contratamos a Daniel Monzón e a Jorge Echeverría para que escribiran o guión e para que Daniel dixera a película, estábamos nos comprometendo a unhas cifras moi altas. Foi un pouco, quizás, o risco máis grande que corrimos nos, non? A partir de aí, todo o que pasou con Celda foi bastante fácil, non? Enseguida, Jorge e Daniel escribiron un guión que estaba moi ben e todos intuíamos que a película iba a funcionar moi ben, que iba a ter éxito e que iba a ser unha película, digamos, potente, non? Pero o que pasou con Celda é que se convertiu na película do ano, con moita diferencia, ademais, e nós non contábamos con eso. Desde un punto de vista profesional, eu síntome moi orgullosa, e moi contenta e moi satisfeita. Tampouco dous saltos de alegría, non? Nin dous saltos de alegría pola miña vida personal, que me parece, pois eso, que teño 2 fillos maravillosos, que teño un marido que quero e que me quere, e son feliz. E ademais, na vida profesional, pois estou contenta e tranquila, non? Ao final, bueno, te levantas cada mañá e faz o que tes que facer, non? Tanto como nai, como no traballo. Traballo máis do que me gustaríame traballarme un pouco menos, pero ao final a responsabilidade te pode, non? Eu creo que esa é unha das cousas tamén que nos pasa aos que temos empresa, non? E bueno, eso a veces sí que eu digo que me dera ser un pouco máis
irresponsable, non? Dedicarlle un pouco máis de tempo á miña vida familiar e non dedicarlle tanto tempo á vida profesional. As axudas do IGAPE que nos utilizamos son as de bolsas de viaxe. Cando vamos a Berlín ou a Cannes ou ao American Film Market, nos axudan con parte dos gastos que teñen que ver co aloxamento ali, co desplazamento ou coas actividades que fagamos nos mercados, non? O IGAPE ofrece aos emprendedores o programa IG 173 de prospección internacional, coa finalidade de apoiar a proxección das empresas galegas en novos mercados, apoiando a asistencia a feiras e congresos e favorecendo así a promoción no exterior e o incremento da competitividade da empresa. Para obter máis información e consultar bases, podes visitar o portal web do Instituto igape.es ou a través da nosa páxina web innotv.igape.es. Vaca Films funciona porque Vaca Films selecciona ben os seus proxectos, porque traballan moi ao por miúdo cada un dos seus proxectos, non produce por producir, pensa moi ben en que se esta historia lle vai interesar a xente ou non, pensa moi ben que esta historia si é que directorio máis apropiado, financia os seus proxectos no mercado intentando non ceñirse só a España, e estar facendo películas que non teñan como mercado principal España, sino como mercado principal o mundo, non? Bueno, eu creo que Vaca Films fai o que ten que facer calquera produtora, non hai secreto, dicir, facer as cousas ben, non? Eu creo que cando estás nunha facultad ou estás nun máster e dis que vou a facer de miña vida, é moi importante que ti te coñezas e digas en que son forte eu, en que son medio, en que son un desastre, non? Si ti estás nunha facultade ou estás nun máster, ves que eres unha persona con certo liderazgo, unha persona con capacidade de sacrificio, tamén arriesgada, e que a ti o que che gustaría é ter a túa propia empresa, o que hai que facer é traballar para conseguilo, non? Se pode facer sin ser fillo de Pepito Pérez, o mellor consello é que tipo de empresa queres, onde queres estar dentro de 15 anos, e tratar de averiguar cal é o camiño para conseguir eso, non?